Principio. Momento que vive de extraer do aire todo movimento. Respira. E non respira apenas, máis que o fío do cal pende o latexo da orixe, mantendo vivo o pulso da pel batendo, coiro contra pel. Porque non hei de cantar, porque non hei de cantar, porque nei de estar alegre mentras non teña pesare. Perdín o meu xustillo, perdín o meu xustillo, perdín o cordón del Mirapepa, perdín o cordón del... Meu marido traeme outro, meu marido traeme outro, eu darei conta del Mirapepa, eu darei conta del... Adiós hasta mañana, adiós hasta mañana. Adiós los que se quedan, adiós los que se van. Perdín o meu refaixo, perdín o meu refaixo, perdín o rodo del Mirapepa, perdín o rodo de... Meu marido traeme outro, meu marido traeme outro, eu darei conta del Mirapepa, eu darei conta de... Benvidos e benvidas a Festa da Cultura de Cangas 2025. Boa tarde. Abrimos o pano coa danza bruxa de Eduardo Mocoroa na súa versión de Francisco Antonio Rei Rivero, interpretada polo coro do Conservatorio e Escola de Música Municipal Inocentes Camaño, baixo a dirección de Antoni Conde. A Real Academia Galega decidiu adicar este ano o Premio das Letras ás pandereteiras, unha representación colectiva de cara unha representación colectiva na... perdón, estou un pouco nerviosa. Unha representación colectiva da creación e difusión da poesía de tradición oral e popular. Rendese hoxe homenaxe á palabra cantada por mulleres galegas dende tempos inmemoriais. A palabra que acompañou o labor na Galiza rural. O labor da palabra que busca a conservación e a recuperación da nosa tradición. En definitiva, un premio horizontal, interxeracional e colectivo.
A continuación, pregamos a Concelleira de Cultura e Atención Veciñal, Aurora Prieto, que suba ao escenario. Aproveito para saudar as autoridades que nos acompañan, Araceli Gestido, alcaldesa de Cangas, e todos os integrantes da Corporación Municipal que vos atopades hoxe aquí. Sí. Cantar en Galicia, na lengua galega, consolo dos males, alivio das penas. Nesta lingua nai, que é a que me criei e a que me expreso, douvos a benvida a todas e todos e desexo-vos un feliz día das letras galegas e da nosa cultura en xeral. Boas noites, alcaldesa, membros da corporación, concelleiras e concelleiros, representantes de entidades e colectivos, veciñanza de Cangas, amigos e amigas en xeral. Antes de comenzar esta gala, permitide meter unha lembranza para Xosé Minduíña Bastón, que nos deixou no día de onte. Bailador e fundador da Asociación Lembranzas da Ría. Minduíña foi unha das persoas que traballou moito pola transmisión da cultura popular a través da recuperación de bailes e tradicións. Unha forte aperta á familia e amigos e a todos os que forman Lembranzas da Ría. Que hoxe de loito fanlle a mellor das homenaxes, seguir coa música, cantando e bailando. Hoxe xuntámonos aquí, neste maravilloso auditorio de Cangas, respirando o arrecendo da cultura que deixou impronto o noso querido Xosé Manuel Pazos, de quen toma o nome este templo da cultura. Vexo moita cara amiga da cultura, tamén moito traballo tras eses rostros que a bandeiran, entidades, grupos e asociacións que tecen día a día este maravilloso lenzo que decora cada recuncho da nosa vila e torna de colores e de sons as nosas rúas e as nosas almas.
Nunha data como hoxe, o 17 de maio de 1963, renacía Galicia a través da lingua coa publicación de Cantares Gallegos de Rosalía, que reflexou nos seus cantares o sentir do noso povo, resurdindo suave pero sen temores das cinzas dos séculos escuros. Este poemario adquire máis protagonismo se cabe este ano no 2025, porque recolle cantares, e son elas, as cantareiras, as homenaxeadas no día de hoxe, as que lla dan vida, as que contan e cantan historias, lembranzas e sabedoría popular. Esta mañán, as nosas rúas e prazas encheronse de versos, de música, de bailes. Así é a nosa cultura. Cultura da rúa que expresa, que sinte, que transmite, pandeiretas que bailan e gaitas que cantan. Dicía Rosalía: Dios santo premita que aquestes cantares de alivio vos sirvan os vosos pesares. Cantare, Galicia, teus dulces cantares, que así mo pediron na beira do mare. Buscaime, rapazas, velliñas, mociños, buscaime entre os robles, buscaime entre os millos, nas portas dos ricos, nas portas dos probes, que aquestes cantares a todos responden. A cultura galega é rica e única, cunha historia e tradición que se reflexa na súa literatura, arte, festas e tradicións. Hoxe estamos aquí para recoñecer o traballo realizado por persoas que manteñen viva a nosa cultura, que a coidan, a reinventan, a recrean e a recuperan. Será unha velada chea de emoción e agradecemento. Viviremos e celebraremos nesta sala a cultura con mayúsculas. Non podemos primar a todas as persoas que traballan nestes ámbitos, pero dedicamos esta gala que espero que disfrutedes tanto todos os presentes. Remato xa agradecendo aos técnicos e traballadores municipais a súa labor, imprescindible para organizar un evento como este. Tamén os membros do xurado, porque o seu papel é cada ano máis difícil. E, por suposto, felicitar a todos os colectivos e persoas nominadas e, en especial, aos premiados este ano. E permitídeme a licencia de mostrar o orgullo de dar un premio este ano á persona que me acompañou, informou e orientou neste cargo que ocupo, sen o cal a Concellaría de Cultura non sería a mesma. Grazas, Lau, por o teu traballo, por a túa profesionalidade, paciencia e honestidade. Parabéns por este merecidísimo reconhecimento. Parabéns a todos os que